Controlado o incendio na parroquia sonense de Camaño que a pasada madrugada arrasou 15 hectáreas. O lume calcinou varios vehículos estacionados nas proximidades dun taller e achegouse moi preto das vivendas, aínda que finalmente non foi preciso desaloxar os veciños. Durante toda esta xornada os efectivos permaneceron na zona arrefriando o terreo para evitar que o lume avivase de novo. Que tal, saúdos? O exalcalde de Pontecesures, Luis Álvarez Angueira, sentará este mércores no banco dos acusados pola presunta agresión sexual á súa sobriña. A Audiencia Provincial de Santiago celebrará mañá e o xoves o xuizo contra o exrexedor do BNG. Está acusado como presunto autor dun delito continuado de agresión sexual contra a súa sobriña política, a exconcelleira de Benestar Social e Igualdade de Rianxo, Adriana Ordóñez. Estes abusos teríanse producido dende que ela era unha nena de 11 anos ata que fixo os 18. Aprobada por unanimidade unha proposta do PSDG de Rianxo para a creación dun espacio social nas antigas vivendas dos mestres. O proxecto supera un investimento de preto de 300.000 euros con cargo ao posto adicional. Ademais, permitirá a asignación das vivendas sociais con total seguridade co acondicionamento do baixo do inmoble. Coa vendima xa moi avanzada en prácticamente todos os alnés, hai adegas que aínda comezan agora estes traballos. É o caso de Pazo Baión. Ali decidiron retrasar a recollida da uva ata hoxe, atendendo os controis de maduración. Segundo indican, é neste momento xusto cando o froito presenta un equilibrio perfecto, cunha intensidade aromática óptima e a acidez o suficientemente rebaixada. Pontevedra volve converterse nun set de rodaxe. Esta mañá comezou na cidade a grabación do filme Antes de Nós, a nova película da directora Ángeles Huerta. Unha das escenas a que hoxe puidemos asistir estáse facendo na contorna da Praza da Estrela. Céntrase na figura de Alfonso Daniel Rodríguez Castelao, personaxe a que lle vai dar vida o actor Xoán Fornias. E a Pobra do Caramiñal despediu as festas do Nazareno despois de 4 intensos días. A París de Noia foi a encargada de poñer a nota musical, porén os pobrenses non puideron gozar do espectáculo pirotécnico con drons polo forte vento que obrigou a suspendelo. Do disto comezamos, están vendo as novas do día en Canal Rías Baixas. Controlado o incendio na parroquia sonense de Camaño que a pasada madrugada arrasou 15 hectáreas de monte. O lume calcinou varios vehículos que estaban estacionados nas proximidades dun taller e mesmo se achegou moi preto das vivendas, aínda que finalmente non foi preciso desaloxar os veciños. Os veciños de Camaño en Porto do Son pasaron a madrugada en vilo ante o avance do incendio forestal que se orixinaba a primeira hora da noite na zona. O forte vento contribuiu a estender as lapas que se achegaron ata o núcleo de vivendas, polo que os efectivos que participaron no operativo de extinción deron aviso aos veciños da posibilidade de ter que desaloxar as casas. Finalmente non foi necesario, dado que a rápida actuación dos medios, entre eles 6 brigadas, 3 motobombas, 3 axentes e unha pá, evitou que as lapas afectasen as vivendas. Si alcanzaron pola contra 3 vehículos que se atopaban en estado de abandono estacionados nas inmediacións dun taller para o seu despezamento. Aínda que a Consellería de Medio Rural xa deu por controlado o incendio, durante toda a xornada permaneceron na zona varios axentes forestais arrefriando o terreo para evitar que o lume se avivase de novo. No operativo de extinción participaron tamén bombeiros de Ribeira e Boiro, Garda Civil e voluntarios de Protección Civil. O exalcalde de Pontecesures, Luis Álvarez Angueira, sentará este mércores no banco dos acusados pola presunta agresión sexual á súa sobriña. A Audiencia Provincial de Santiago celebrará mañá e o xoves o xuizo contra o exrexedor do BNG. Está acusado dun presunto delito continuado de agresión sexual contra a súa sobriña política, a exconcelleira de Benestar Social e Igualdade de Rianxo, Adriana Ordóñez. Estes abusos teríanse producido dende que ela era unha nena de 11 anos
ata que fixo os 18 entre os anos 1996 e 2001, uns feitos que ela denunciou no 2017. O exalcalde negou estes feitos e unha vez imputado deuse de baixa do BNG. A formación, por certo, sempre amosou o seu apoio á presunta vítima. O caso quedara arquivado meses despois da denuncia da muller, pero a Audiencia Provincial da Coruña admitiu un recurso presentado por ela e ordenou reabrir as investigacións. 7 anos despois, vaise celebrar o xuízo. A Xunta reabre o debate sobre a posible fusión de concellos. O Goberno galego presentará este xoves un informe no que propón 7 posibles fusións. Na nosa zona de cobertura habería 2 casos, a unión de Noia con Lousame e a de Sanxenxo con Meaño. Na provincia de Pontevedra tamén se fusionaría toda a comarca do Deza, converténdose nun único municipio. O Goberno galego apunta que en calquera caso estas unións serían voluntarias, partindo de casos anteriores como o de Cerdedo Cotobade. Esta mañá falou deste tema precisamente o alcalde deste municipio e o presidente da Deputación de Pontevedra. Dende a experiencia da fusión voluntaria, hai que falalo así, que permite e apoian as distintas leis de administracións, tanto da estatal como a autonómica, son modelos que non son a panacea, pero que van a ser o futuro, clarísimamente. E xa digo que hai experiencias como a nosa, que poden ser positivas, con todo o que pode supoñer en financiamento, en mellora de servicios, en consecución de infraestructuras. A nivel de provincia de Pontevedra tuvemos unha experiencia que saiu extraordinariamente ben, como foi o caso de Cerdedo Cotobade. Os concellos teñen que afrontar retos estruturais como é o financiamento e a búsqueda de fórmulas de cooperación intermunicipal, é algo que ten que estar presente a través de cooperacións e colaboracións. En Pontevedra, entre tanto, o Concello ponse como obxectivo dar un gran salto adiante na xestión dos residuos no ano 2025. O Concelleiro de Infraestructuras avanzou hoxe que se van implementar diversas medidas para avanzar no proceso de reciclaxe. Entre elas, a creación dun sistema de transmisión e recollida de información ou a implantación dunha inspección planificada e sistemática dos grandes produtores de refugallos. Estuve traballando, todos estes meses, que xa son 16 ou 17, en botar a andar e ter todo este paquete de medidas para o 25 e poder dar, como hai cuestións administrativas que son farragosas e lentas, hoxe podo dicir que si estamos en condicións de que o ano 25 intentar dar ese gran salto adiante. Aquí temos que poñernos todas as pilas, fago un chamamento a todos os axentes que teñen que ver, desde a oposición municipal, para aprobar as ordenadas que sexan necesarias, até as asociacións de empresarios, o que sexa que transmitan información, até os propios empresarios que cumplan cas determinacións que lle exixe a lei, non lle exixe o Concello, exixen a lei hasta as institucións e demais. E máis asuntos, a Consellería de Vivenda e Planificación de Infraestructuras e o Concello de Outes veñen de asinar un convenio para executar a conexión do paseo fluvial do río Tins co centro urbano da Serra. A intervención suporá un investimento próximo aos 100.000 euros, dos que a Xunta asumirá o 70%, mentres que o resto correrá a cargo das arcas municipais. O obxectivo é reformar o ámbito comprendido entre a avenida de San Campio e o paseo, actuando sobre os pavimentos, escaleiras e demais instalacións. Habilitarase, ademais, unha área recreativa, a mellora do alumeado e das zonas axardinadas. A actuación enmárcase no plan Urbe desenvolvido pola Xunta para a dinamización das vilas e núcleos rurais. E aprobada por unanimidade unha proposta do PSDG de Rianxo para a creación dun espazo social nas antigas vivendas dos mestres. O proxecto supera un investimento de preto de 300.000 euros con cargo ao poso adicional. O PSOE de Rianxo conseguiu sacar adiante, co apoio unánime de toda a corporación, a posta en marcha dun espazo social para actividades terapéuticas nos baixos das antigas vivendas dos mestres. O proxecto suporá un investimento próximo aos 300.000 euros con cargo ao posto adicional da Deputación da Coruña.
É un proxecto modificado porque tanto no programa do Bloque Nacionalista Galego como no programa de Rianxo Común estes espacios eran destinados a unha aula de estudio e entendemos que isto ten que ser un uso social para facer as actividades terapéuticas que está facendo a día de hoxe a Gadea e para implementar con servicios que a nivel municipal se podan ir dando ao longo desta legislatura. A proposta socialista foi clara, foi intentar modificar ese proxecto para adaptalo a un fin concreto, que é o que se pretende para ordenar xa dunha vez por todas os espacios municipais. Modificamos a galería posterior para facilitar a circulación de xente e que os veciños e as veciñas que accedan a este espacio pois non se mollaran no tránsito dun espacio a outro. Propuxemos o cambio da ubicación dos baños, xa que son espacios tan reducidos que ao final calquera movimento pois implica unha dificultad a hora de facer a actividade e se lle plantexa que os espacios teñen que ser diáfanos para poder facer as actividades que se plantexen nese espacio e non teñamos dificultades de tabiques ou a ubicación mesmo do baño. Ademais da realización de actividades comunitarias, permitirá a asignación das vivendas sociais con total seguridade, co acondicionamento do baixo do inmoble. Porque destinamos ese importe a este proxecto, é obvio, é dicir, vai se poñer en funcionamento as vivendas superiores e consideramos que é de obligación dun goberno responsable e por eso actuamos en ese sentido de destinar este importe a culminar este proxecto e darlle a seguridade aos veciños que ocupen as vivendas superiores de que o fan cunha garantía importante de que non haxa ninguna situación problemática nos baixos. Pontevedra convértese dende hoxe no set de grabación dunha nova película, chámase Antes de Nós e vai sobre a vida de Castelao. Ampliamos logo da publicidade. Aquí estamos, nas novas, en Canal Rías Baixas. A fábrica de Ence en Pontevedra está inmersa de cheo na súa parada técnica anual. Vaise prolongar ata o vindeiro día 27 deste mes de setembro. O parón servirá para a posta a punto das instalacións coa incorporación de novas tecnoloxías e a mellora doutras xa existentes. Segundo indica a Pasteira, estes traballos suporán un investimento de 10 millóns de euros. Deles, 8 correspóndense directamente con gastos derivados do propio mantemento das instalacións. Os outros 2 millóns son investimentos extraordinarios para a mellora da eficiencia da fábrica e tamén para favorecer a súa digitalización. Para estes traballos vanse mobilizar distintas empresas auxiliares, todas elas radicadas en Galicia. Bueno, coa vendima xa moi avanzada en prácticamente todos os alnés, hai adegas que aínda comezan agora estes traballos. É o caso de Pazo Baión. Alí decidiron retrasar a recollida da uva ata hoxe, atendendo os controis de maduración. Segundo indican, é neste momento xusto cando o froito presenta un equilibrio perfecto, cunha intensidade aromática óptima e a acidez o suficientemente rebaixada. As previsións de vendima en Pazo Baión son boas, tanto en calidade como pola cantidade que agardan recoller. Con todo, contan con reducir a produción arredor dun 10% respecto da anterior colleita, en boa parte polas chuvias das primeiras semanas deste verán. Con todo, a recta final da maduración, co tempo xa acompañando, levo responsables da adega a vaticinar que estamos ante un ano fantástico, din, que fai augurar que a de 2024 vai ser unha gran colleita. As previsións que manexan en Pazo Baión é continuar con estes traballos de vendima no que resta desta semana e tamén ao longo da semana que ven. Nestas tarefas están a traballar unhas 60 persoas. Aquí en Pazo Baión a nosa filosofía, a nosa idea é intentar sempre ir un pouquiño o límite, buscando ese momento óptimo de maduración de cada pequena subparcela dentro do que é a propiedade de Pazo Baión, intentando arrancar a vendima cando consideramos que tanto o tema aromático está na intensidade que buscamos, máis que o contido en azucre, que é importante, para nós é máis importante rebaixar un pouquiño esa acidez para que o equilibrio despois en canto a elaboración esa o que buscamos. A verdade é que apunta a ser un ano excepcional a nivel aromático.
aromático é un ano moi intenso, a uva está super aromática, super intensa. A nivel de estado de saúde, pois é un ano que non é moi difícil atopar un uso de uva que poida estar afectado por botrite, o sea, é un ano fantástico. E despois, pois o mesmo, no? Pois hai unha boa graduación alcohólica probable, unha acidez moi equilibrada, co cal apunta que a 2024 ten que ser unha gran colleita. A Deputación da Coruña ven de recibir unha subvención de máis d'1 millón de euros para poñer en marcha o programa Pela Activa. Permitirá formar a máis de 200 persoas para empregos con alta demanda no rural. A subvención de 1,2 millóns de euros procedente do Fondo Social Europeo permitirá á Deputación da Coruña poñer en marcha un ambicioso programa formativo destinado a mellorar a empregabilidade na provincia. Así, reforzase o PEL cun programa de acompañamento destinado a 18 municipios, no que o 75% dos 228 beneficiarios serán mulleres. Poderán formarse a través de 7 itinerarios: a atención sociosanitaria a domicilio, a atención á dependencia en institucións sociais, montaxe e mantemento de instalacións solares fotovoltaica, xestión administrativa, guía de montaña, agricultura de precisión e montaxe e postproducción audiovisual. Trátase de áreas, todas elas, con alta demanda de emprego, especialmente no medio rural. A oferta formativa diríxese a colectivos con maiores dificultades para acceder ao mercado laboral, como desempregados de longa duración, maiores de 45 anos, persoas con discapacidade e nacionais de terceiros países ou de orixe estranxeira. Os cursos impartiránse en diferentes localidades da provincia, principalmente en municipios do ámbito rural e do reto demográfico, co fin de facilitar o acceso a esta formación especializada. E o Concello da Pobra segue a apostar polas accións sociocomunitarias cunha segunda fase para acondicionar o xardín veciñal da Ribeiriña. Desenvolverase este sábado na contorna do Centro Sociocultural deste lugar. A rexeneración da paisaxe e a promoción de actividades comunitarias. Estes son os dous obxectivos que busca a Concellería de Participación Veciñal da Pobra, coa creación do xardín comunitario na contorna do Centro Sociocultural da Ribeiriña. Ao longo de todo este ano estamos desenrolando aquí, xunto con Agrofloresta, a Concellería de Participación Veciñal, un programa donde, que une o que é participación veciñal con o que é o ecoloxismo e a transformación de un espacio, como podedes ver, este xardín pois que antes estaba bastante degradado. Tras a súa posta en marcha no mes de abril, o próximo sábado desenvolverase unha segunda fase a cargo de Agrofloresta Viva. A xornada que se vai realizar faremos como a xestión das plantas e como volver a aportar esas plantas ao terreo, sen levarnos nada, como seguir alimentando o solo. Dende o Concello animan a veciñanza a participar nesta xornada, na que poderán achegarse a técnicas de xardinería recreativa e gozarán dun xantar compartido entre todos os participantes. Pontevedra volve converterse nun set de rodaxe. Esta mañá comezou na cidade a grabación do filme Antes de Nós, a nova película da directora Ángeles Huerta. Unha das escenas a que hoxe puidemos asistir estáse facendo na contorna da Praza da Estrela. Céntrase na figura de Alfonso Daniel Rodríguez Castelao, personaxe a que lle dá vida o actor Xoán Fornias. A longametraxe céntrase en dous momentos pouco coñecidos do Rianxeiro, pero claves tanto na vida persoal de Castelao como na xestación da súa figura simbólica para Galicia. A partir do guión de Pepe Coira, narrase o seu exercicio como médico en Rianxo durante a gran gripe de 1918 e a viaxe que realizou a Bretaña en 1929 acompañado pola súa muller, Virxinia Pereira, tras a perda do seu único fillo aos 14 anos. Así, afondarase nas emocións e nas circunstancias vitais de Castelao antes de se converter no referente histórico que coñecemos na actualidade. Ademais de en Pontevedra, a película vaise rodar nun total dunha decena de municipios galegos. Esta mañá tamén se achegaban a esta rodaxe o conselleiro de Cultura e o presidente da Deputación de Pontevedra. Pola tarde facía unha visita o alcalde da cidade de Pontevedra, Miguel Anxo Fernández Lores. Se pensamos no nivel de deificación que ten Castelao neste país, a verdade é que sí que asustaría. Calquera narración que fagamos, incluso de nosotros mesmos, acaba sendo unha ficción. Partindo de aí, trátase de facelo con honestidade e de intentar ser sempre fieis a unha verdade, con unha verdade artística,
e que non ten por que corresponderse coa realidade. Cando falo de realidade entendo nos seus detalles máis concretos e máis explícitos. Penso que estamos facendo un traballo moi bonito, moi cuidado e sobre todo pois mostrar onde vimos, porque ele era un tipo moi que trataba de defender o seu povo, a particularidade de Galicia, do país, da nación, de defender a sociedade que somos e de onde vimos. Cara onde vamos é máis incerto, pero pararnos niso e saber quenes somos é moi importante. En Pontevedra seguimos, 5 espectáculos danlle forma á nova edición do ciclo Domingos do Principal. Esta proposta vai ter lugar do 20 de outubro ao 17 de novembro. Na súa presentación salientaron a calidade das propostas que participan este ano cunha escolma de obras de compañías andaluzas, catalás e galegas. As obras están pensadas para a rapazada a partir de 4 anos, pero tamén abertas a todo o mundo que lle guste o teatro. As entradas xa están dispoñibles. A partir do día 20 de outubro, os domingos ata o 17 de novembro, en sesións de 12 horas, das 12 pola mañán ou ás 6:30 pola tarde, temos 5 obras de teatro que veñen de todo o Estado. Hai obras andaluzas, catalás, por suposto obras galegas, pensadas para que as crianzas a partir de 4 anos, en función das obras, poidan asistir. Poñemos un límite por abaixo e por arriba pode asistir calquera que lle guste o teatro. É un ciclo de teatro familiar e como ciclo de teatro familiar está orientado para os máis pequenos da casa, pero tamén está orientado para os adultos. De feito, pois falábamos de espectáculos que ben poderían estar programados pois en Ponteatro para adultos, tranquilamente, e serían pois perfectamente programables e cunha calidade realmente alta. Este vindeiro sábado, Vilagarcía vai acoller unha andaina e unha carreira a favor de Ucraína. A actividade está organizada polo colectivo Arausa Moza. Busca recadar fondos para a compra de próteses e audífonos para as persoas afectadas pola guerra. Segundo explicou o presidente deste colectivo, Borja Santamaría, a andaina e a carreira forman parte dun proxecto máis amplo chamado Futuro Sereno, na que tamén colabora o colectivo galego Haga Ucraína. As dúas probas vanse celebrar este vindeiro sábado. A primeira delas vai ser a andaina, que vai comezar ás 4:30 da tarde, con saída do auditorio da cidade, achegándose ata o faro de Carril e despois o faro de Vilaxoán, completando unha distancia de 11 km en total. A carreira, entre tanto, arrancará ás 8 do serán, vai ter lugar no centro da cidade, dividida por diferentes categorías, dende a sub-12 ata a proba absoluta. Forman parte dun proxecto máis amplo que se chama Futuro Sereno, en colaboración con Haga Ucraína, que é a Asociación Galega de Axuda a Ucraína, para recaudar fondos para a súa causa, que actualmente pois están aceptando as doazóns para enviar a Ucraína, sobre todo para próteses de feridos de guerra e audífonos tamén para as persoas que perden a audición. A andaina, como dicía Borja, comeza ás 4:30, comeza a esplanada do Porto, que está diante do Auditorio Municipal, e dende ali, recomendamos a xente que veña uns 15 minutiños antes, e dende ali iremos andando ata o faro primeiro de Carril e logo voltaremos a Vilagarcía para chegar ata o faro de Vilaxoán. Será una andaina de 11 kilómetros. El tema de la carrera comenzará sobre las 8, está dividido por diferentes categorías y luego ya tenemos la absoluta, que será unos 10 kilómetros, es un recorrido un poquito más largo. Y también la aportación solidaria será de 12 euros y luego sería 6 euros si son menores de 14 años. E a Pobra despediu as súas festas do Nazareno despois de 4 intensos días de celebración. A pasada noite, festivo local no municipio, foron moitos os pobrenses que se animaron a acudir á verbena atraídos por unha das mellores orquestras de Galicia. A París de Noia foi a encargada de poñer a nota musical con 2 pases que se prolongaron ata a madrugada na Praza Alcalde II Durán.
Porén, os pobrenses non puideron gozar do espectáculo pirotécnico con drones previsto para a medianoite no Paseo dos Areos porque o forte vento obrigou a suspendelo. Pois así, coas festas do Nazareno que remataron xa na Pobra, poñémonos tamén o punto final á edición de hoxe das Novas do Día, máis en canalriasbaixas.com e tamén nas nosas redes sociais. Como sempre, graciñas por estaren aí.